con moita ilusión, ca ilusión de ampliar e de confirmar as alcaldías do cambio no noso país, o conxunto dos concellos nas mareas que viñeron no ano 2015 para quedarse. Nesta noite coincidimos aquí con Lugo Novo, abrindo tamén campañas de eleccións municipais, nunha idea de presentar unha candidatura municipalista con valentía, que enfrenta os valores fundamentais cos que viñemos a facer política. En primeiro lugar, a idea duns concellos abertos á cidadanía, transparentes, que non teñen nada que ocultar, que fomentan a participación das persoas. En segundo lugar, nos concellos para a igualdade, nos concellos feministas. A Galicia de hoxe, a Galicia dos concellos, son a Galicia feminista, e, por lo tanto, queremos que todas as institucións esteñan vestidas, estean tixidas da cor morada feminista. Queremos, ademais, uns concellos ecologistas, que teñan o medio ambiente como seu referente na súa actuación. Nos non entendemos xa por máis tempo unha actuación en contra de valores que son esenciais para a mocidade, que nos leva dicindo desde este novo 15M que non hai planeta B, por lo tanto, non hai Galicia B e non hai concellos B. Temos que remar conxuntamente nesa perspectiva, e iso será tamén outra cuestión que levemos aos concellos unha vez que señan as eleccións. Tamén a referencia duns concellos sociais, e isto foi un elemento esencial que nos levou a moitas e moitos a dar o paso a política, non conformarnos co sufrimento daqueles que tiñamos máis cerca, da veciñanza, e polo tanto unha práctica volcada nas políticas sociais. Sabemos que era moi difícil, pero durante estes anos onde tivemos responsabilidades de goberno demostramos que con moi pouco e sin roubar se podía facer moito, e esa foi a razón pola que houve máis recursos que cando gobernaba o Partido Popular moitas das cidades do noso país, e polo tanto seguir afianzando nesa idea. E finalmente, polo tanto, nunha idea cooperativa, nunha idea de seguir agrandando uns espacios onde a voz da cidadanía ten que ser a voz dos concellos, e por iso precisamente o lema xenérico das mareas é a nosa voz nos concellos. Eso é o lema que compartimos no espacio municipal, e o lema tamén que queremos levar ao espacio europeo. Sabemos que a cidadanía europea, o espacio institucional da Unión Europea, máis ben, se construiu durante as últimas décadas de costas a xente, e favorecendo únicamente os intereses dos grandes mercados, das grandes multinacionais, en definitiva do capital, e iso supuxo a creación dunha, incluso dunha idea eurófoba, non? Porque foi construída en contra das persoas. Nos creemos nunha Europa social, nunha Europa solidaria, nunha Europa da xustiza social, nunha Europa dos servicios públicos, dunha Europa acolledora e respetuosa cos dereitos fundamentais, e esa é a voz a Europa que vamos levar tamén a partir do día 26 que a nosa candidata eurodiputada xa neste momento, Lidia Sá. Na próxima legislatura ten que ser unha prioridade dar a batalla polo reparto da riqueza a nivel da Unión Europea. A Unión Europea ten hoxe os suficientes recursos como para que ninguna persoa teña que vivir nunha situación de precariedade ou nunha situación de pobreza. Nos entendemos que o reparto da riqueza ten que ser a varios niveis. Por un lado, o establecemento da renda básica universal a nivel da Unión Europea. Por outro lado, actuar para que todas as persoas teñan un salario digno e, ademais, que haxa unhas pensións públicas que permitan ás persoas, cando acaba a vida laboral, poder vivir con dignidade. Ademais, é fundamental tamén para nós, dentro deste ámbito do reparto da riqueza, establecer, conseguir unhos prezos agrarios que remuneren o traballo da produción dos labregos e labregas. E un pouco tamén neste ámbito, decir, para rematar un poquinho neste ámbito de reparto da riqueza, que é fundamental tamén manter unhos servicios públicos e de calidade. E insisto, a Unión Europea ten recursos suficientes como para que ninguna persona teña que vivir na situación de precariedade, na situación de pobreza ou de exclusión social.